cantos, baguas, queixas, suspiros, serán romerías, paisaxes de besas pinares, todo aquelo, en fin, que pola súa forma e colorido é digno de ser cantado. Todo que tuvo un eco, unha voz, un runxido por leve que fose con tal que chegase a conmoverme, todo esto me atrevín a cantar neste humilde libre para decir unha vez siquera, e aunque sea torpemente os que sin razón nin conocemento algún nos desprezan, que a nosa terra é digna de alabanzas, e que a nosa lingua non é aquela que bastardean e champurran torpemente nas máis ilustradísimas provincias cunha risa de mofa que, a decir verdade, por máis que esta sea dura, denota a máis crasa injusticia que pode cometer unha provincia con outra provincia, irmán, por prove que esta sea. Mas é aquí que o máis triste nesta cuestión é a falsedade con que fora de aquí pintan así aos fillos de Galicia como a Galicia mesma, a quen xeralmente xuzgan o máis feo e despreciable de España, cando acaso sea o máis hermoso e digno de alabanza.